exército. Parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis o Exército Meque. Un programa feito para esos veciños que se meten no ascensor, ven como ti estás entrando no portal e eles igualmente lle dan o botón, pechan as portas e suben para o seu andar. Para vos vai este programa. A reciclaches, eu creo que xa dixeches a tempada pasada, seguro. No, estás anotando ben todo para non repetir. Vez que escoito. Sí, é nova, é que me soa bastante. Costoume buscar un programa feito e dixen, esta, porque me pasou hoxe. E eu fun ese veciño. Claro, tú fuches o que pechaches a porta do Sí, ascensor. dixen, ven aí, creo que me dá tempo a que non me vexa a cara. A máis ven que leva sin ducharse 3 días. Seguro que ten unha libreta onde pon cousas ruíns que fago e que me valen para contar no programa. Moitas veces, cando digo un programa feito para esa persoa, son eu. Claro, feito a mí mesmo. Bueno, esas persoas somos nós. Sí, pero bueno, o programa facemos pa nós e logo pa quen lle dé a gana de escoitalo. Sí, pero estamos sempre dicindo esas persoas maléficas, que ao final somos nós tamén os malos, non? Claro. Sí. Así que bueno, nada, eu predicar con el ejemplo. Son Carlos Vieito e como cada semana estou super ben acompañado destes dous mequemeques de Lidia Veiga. Hola. Que está tomando sol. Totalmente. E de Miguel Gómez Abad, que non tomou sol porque está branquísimo. No, eso tomou sol, vou para o hospital. Somos o yin e o yang agora mesmo. Totalmente. Eu son nuclear. Porque chegou a primavera. Sí, bueno, que tal o sol? Mal. Sol ben. malo. Este sol é malo. É que hai xente que nesta época os pasa ou moi ben, disfruta como Lidia, que está gozando do sol, da temperatura. Mira, meteosensibles. Quen non... Es que as persoas meteosensibles, a quen non lle gusta un raio de sol? E levantarse pola mañá, ves o sol e dis ti, sí, hoxe vai ser un bo día. Levanteime Mr. Wonderful. Eso sol sucede? sí, calor non. Esa é a É que hoxe cando fun recoller a Miguel dicíame, non aguanto estos 27 graus. E dixen, non Miguel, que hoxe non é o día dos 27. É mañá, non? É mañá. E digo, que ben, xa estou suando. Que gusto, que ganas de poñerme ao sol. Sí, pero mira, é máis, mirade os meus pendentes. Son dous soles, son soles. Moi chulos, a verdad. Son feitos en vidro. Sí, moi chulos. chulos. Non serán da rapaza esta que recolle... Non é de Lixo Atelier. Lixo Atelier. Un saúdo para Lixo Atelier. Sí, un saudazo, tremendo traballazo que fas. Sí. Salida da mestre Mateo tamén, que me enterei outro día. O que? Da escola de Da escola de Santiago. Sí, sí. Moi ben. Sí. Moi ben. Sí, boa canteira, non me Totalmente. Tempazo para poñer os seus accesorios, obviamente. Este espazo non está patrocinado. Non está patrocinado, pero que máis dá, faz un traballo. Pero sabes o que está patrocinado? Está patrocinado por Moeva, a marca de Toldos Gómez. A marca de moda desta fermosa e glamurosa empresa de Arzúa que, bueno, nos patrocina moi amablemente coa súa marca de moda. E antes, cando comezaba o programa, esbirrei, porque, como comentábamos... Sonou a esbirro. Un esbirro, claro, esbirrei. Pero esbirro de lacayo. No, eso é en español, porque non sei se en galego tamén existiría. Habría que seguro, preguntarlo a Esther. Ten pinta. Pero hai que non chamar sei. a Esther. Encántame que agora hai que preguntarlle a Esther. Sí. Non a Rag, hai que preguntarlle a Esther. É oficial xa, é oficial. E claro, como comentamos, hai xente que o está gozando. Totalmente. Porque ven os primeiros raios de sol e o calor. E outras persoas que están pasando realmente mal porque veñen as épocas de alerxias, de polen, ácaros. Bueno, ácaros hai de todo. De todo. Porque o ácaro tamén deixa de chover e o pó, pois como que se mantén máis no aire. Non deixa de chover, non te preocupes que non deixa de chover. Vai chover este domingo. É dicir, parará 2 días, 3, 4 como muchísimo, pero volverá outra vez. E o ácaro encanta ya humedad. Non sabía este dato. A humedad, sí, muchísimo, por eso dá alergias. Vos sodes alérxicos ou alérxicas a algo? A nada, son desas persoas que cando me preguntan alérxico a algo, digo, no. Dio, e insignia, medalla. Sí, que eu saiba. Iba che dicir, as túas medallas é cando vas ao alergólogo, alergóloga, e che fan os puntiños, non? Pinches. Aquí no brazo. A min fixéramos de pequena. E nunca se che reaccionou nada? Acho que non.
Pero molárame mil porque facían como con colores e con dibujos. Non tiñan traza, a min decíame que eso era non sei que e eso non era non sei que. Como que cores e dibuxos? A min a pediatra que había ali en Arzúa pinchoume como unhas movidas con que había puntos de colores e había que esperar a que reaccionara. Pois a min díxome, mira, aquí vamos a dibujar unha mariposa, non sei que. Entonces, en verdad non era unha mariposa, pero ela facía como que dibujaba a mariposa. Era para facelo trance. Sí, era pequecha. Non foi eu con 18 anos. Claro, estaba en Lidia de 18 anos. Unha bolboreta. Poderíades tamén. Vale. Que sei. E a ti reaccionouche no brazo esas... No, eu son alérxico a unha cousa solo. A ti? Sí, por eso temos unha certa distancia. No, son alérxicos aos mosquitos. Como que a un mosquito? Os mosquitos. A picadura. Pero non a todos os mosquitos. A unha en concreto. E non sei exactamente cal é. Non sei se son os tigres, se son os... Espero que non sexa o común, porque senón... Non sei. Se me infla unha barbaridade. De pequeno máis. Ahora como que fun amansando eso, ¿no? E cada vez me causa menos reacción. Pero de pequeno unha animalada. Parecía que me deran unha paliza. Iba ca cara inflada. De feito, a veces que non quería ir ao colexio porque estaba inflado. Rollo orco de Mordor, sabes? Sí. Claro, imaginábame a mítica picada do mosquito tigre, que a todo mundo lle fai mal. Sí. Pois ti cun mosquito normal, case. Claro, o sea, sí. Es dos que leva repele mosquitos... Pa todos lados, sí. Pa todos lados. Pero es que depende do mosquito, non todos, non todos. Creo que é un en concreto que ten un nome destes científico que non sei deletrear agora mismo, pero sí. O sea, que tipo las noites cando escoitas o zumbido dun mosquito entras en pánico. É un sonido que meu cerebro espértame, sabes? Ao toque, sí, e me causa pesadelos. Por eso me vou no norte arriba hai menos. Sí. En verán hai menos. Sí. Por lo menos é o que por eso vas pa Mariña Lucense. Claro, escapo. É unha cuestión de saúde. Escapo por saúde, non por necesidade extrema. Claro, como quen se vai xubilar a Mallorca. Por saúde. Por saúde, sí, claramente. Sí, non porque son máis baratos os cubatas. No. Que heavy. Non o sabías? No, é a primeira noticia que teño. E mira que dormiches en campings, Sí, pero dábame máis reacción no colexio, sobre todo. Co paso do tempo dame menos, entendes? Teñenme que picar moito, o sea, inocularme moita bichería e moito veneno, moito chamalle X, sabes? Teñen que darme moita caña. Ollo que isto é real nas noticias o das carrachas que veñen cun virus do Congo, non? En Ourense. Ollo cascarrachas. Ollo cascarrachas. En xeral. Porque resulta que lendo sobre as alerxias e tal, as carrachas poden facer que teñas alerxias. Que te volvas alérxico, atención, claro, a carne vermella. Sí. Moi forte, amix. O sea, si estás ahora mesmo pensando en ser vegetariano ou vegano, busca a túa carracha perfecta. Imagínome os veganos soltando carrachas polo mundo para dominar aí, para que se acabe a carne. Ostras. As carrachas, tío. Oi, non digas ese plan que igual o copian, Como Antía escoite o programa, vai a soltar moitas carrachas por aí. Pois a tope cas carrachas. Pero forzar, sempre que se forza non é natural. Non te forza nada, Picucho, a carracha. É a mítica, que casualidade. Non a todo, pero hai xente que é alérxica a movidas concretas e por ser alérxico é consciente e fai vidas sen ese tipo de consumo, sen ese tipo de alimentos, sen ese tipo de contacto con. Pero aí, máis que unha alerxia é unha intolerancia. Sí, tamén, claro, sí. Sí, como a da lactosa e esas cousas que hai xente que ao mellor viviu leite toda a vida e de repente chega unha idade que lle empeza a sentar mal e teñen que deixar de beber leite e se volven intolerantes. A ver, claro, eu non son doutora, pero está pasando ahora muchísimo que os rapaces antes tomaban peito moito máis, agora pois xa a gran maioría non, pero moitos rapaces empezan a tomar biberos, en polvo, leite en polvo, e seica que iso determina que poidan ser moito máis propensos a ser intolerantes a. Forte. Sí, moi forte. Igual que se ti vives desde moi cativo con gatos, cas ou así, é moito máis probable que non desarrolles unha alerxia a eles. Pero non durmas con eles, parece que te poden pasar cousas. A non ser que estén moi ben carrachas. A non ser que estén moi ben cuidadiños, sabes? Ou como unha culebra. Unha culebra. Bueno, unha anaconda destas. Unha cobra. Non viste a historia esta da... A de Ferrol, do desagüe. A que dormía ao meu lado estirouse toda. Mítica historia que conta unha nai tomando un café. Sí. Esa
historia a mí marcoume moito de cativa, E sempre é moi preto, porque a mí dixerme, no Milladoiro tiña alguén unha culebra, eu, que carallo, no, eu fora alguén moi peculiar que tiña unha na casa e alá se puxo a dormir ao seu lado, que riquiña, estaba te medindo porque te iba a papar. Iba a che meter pa dentro, pues. Sí. Pero bueno, Mima, pero como desviou? Pasear reptilfobia na xente. Que boa. Eu que non me acordo, que estábamos falando? É que sí, que alergias, pero non sei que ten que ver isto. Do dermografismo viña a falar te dicías que se te criabas con cans, que ibas ter menos probabilidades. Dinse, casi, claro. Pois mal de mí, porque eu son alérxico á caspa de can. A E moita teño xente. un can. Caspa de can. Sí. Moita xente alérxica á caspa de can. E ti- A caspa dos animais en xeral. A miña famosa tos Sí. predominante neste tos, programa correcto. é probablemente derivado de moitas alerxias á vez. Que pasada. Claro, iba a Joder. preguntar, tú és alérxico a algo? É unha Moitas cousas, ao parecer. Claro, polo que tú non eres alérxica, é el ten que compensar e equilibrar Pero o mundo. alerxias moi fodidas que non podes escapar delas, porque, por exemplo, que sei, imagínate, ao polen, veña, vale, poste ao mellor unha máscara ou algo, pero son alérxico á humidade, nun país moi húmedo, Sí, confirmamos. ao frío e ao calor. O frío. Ao frío. Existe, No, pero tú és alérxico aos cambios de temperatura. O sea, Sí. és moi No, pouco tolerante ti- cos cambios de Eu temperatura. son moi pouco tolerante. Pero és alérxico. Claro. Pero ser alérxico non é igual a ser intolerante. Pouco tolerante. Díxomo alergóloga. Sí, pero te produce urticaria. Dixo alergólogo. Claro. Claro. Alergóloga. Se me dixeron veterinario. Alergóloga suena a alguén que se dedica a botánica, non sei por qué. De Sí. pequeno sempre me parecía que era alguén que estaba con plantas. Pode ser, moi Harry Cando me Potter. decían, vamos a ir a la alergóloga, eu, vale, pues vou ir a plantar. Ta, la, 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 la. Sí. E logo no, e logo te pinchaban, claro. Ti trouxeras a túa ficha médica, non? Dixetes antes. Ficha Non médica. dixetes aí que trouxeras o teu diagnóstico. Diagnóstico de que? En plan, que trouxetes ti? No, eu trouxen cousas sobre as alerxias variadas, temas, como por exemplo, de tema das alerxias, das listas de alérxenos alimenticias, que eu fíxenme unha particular. Queres que vaya xa? Non sei. Me estás dando paso? Claro. Vale. É que como dixo... Aproveita, Miguel. Joder, a verdad que sí. Chuta, chuta. Non estou acostumado a isto. Chuta, Miguel. Dale, neno. No, fixen unha pequena lista de alérxenos que creo que son un pouco comuns e que fan moito mal a moita xente e a veces non sabe por qué. De feito, un deles é o níquel, que é o que se chama alerxia ao teléfono móvil, porque os teléfonos móviles están feitos de níquel, e hai xente que lle producen reaccións estar con teléfono móvil. E me parece perfecto, se ti traballas con Pareceme perfecto que... Sí, porque como Que xente sufre. tamén está ese concepto de alerxia e moita xente que ten existen os alerxofóbicos estes que odian a xente que ten alerxias En que non, serio? e que pensan que a alerxia é Que todo son intolerantes a é un xente conto. intolerante. Sí, correcto. Sí, e non lles mola que a xente teña alerxias porque creen que se están inventando excusas. A ver, isto sucede. Cada alerxia nova, Quen claro, non claro. ten algún amigo ou amiga que se inventa algún tipo de alerxia Para chamar a atención ou simplemente Patricia, di que non che gusta a cebola, non tes por que dicir que eres alérxica a cebola. Isto sucede moito. Sí. Claro, a Claro. veces Ou se inventa que lle dan alergia aos mosquitos. Sí, claro, Lleva claro. un programa e di, comen os mosquitos. ou para non ser Como de lle casa. gusta chamar a atención? De verdade, Ai, que vergoña. el victimismo. Pero sí, o sea, eu decía desde un punto de vista de que hai moita xente que pensa que as alerxias son excusas, porque empezas a deletrar, pois eu teño alergia a isto, e van pensar, joder, esta persoa vaya lista de cousas que ten, non me creo nada. Eso que nos sufre moito no mundo da hostelería, o de cando queremos menús diferentes, porque alguén é alérxico a, intolerante a, non Ollo sei que, con eso, e ves o camareiro en plan suando por aquí dicindo, me cago. De los creadores de sándwich vegetal con atún, Sí. Sí. chega, hai que ter un pouco de todo. Claro. Sí, Son vegano, sí. faime unha tortilla francesa. Dese estilo. Bueno, acabemos con ese concepto Sí, sí. de alerxia comodín, ¿no? Sí. Que hai moita xente que... A ver, habrá xente que usa as alerxias como comodíns Sí, para, sí. pois non me dá gana de sair de casa, pois digo que teño isto ou me produce Ou a reacción. mítica de diagnosticarte movidas aleatorias, non sí, solo sí, bueno, isto eso- está pasando ahora moito con TikToks e con Instagram Os e tal. TikToks. Que te autodiagnosticas, eres paz. De repente eres unha persona altamente sensible porque Sí. dun cuestionario de TikTok e baixaches 10 dedos.
Probablemente no, vaite ao psicólogo se queres sabelo, ou a psicóloga, pero claro. Vou dicir tamén, falando da xente que se autodiagnostica e que autodiagnostica a outros, algo que está agora moi en boca. Xa. Sabedes de que estou falando? Bueno, non sei. De un pai que diagnosticou alerxia a súa filla. E a súa filla non tiña ningún alerxia según o xuiz. Estou falando de Asunta. Por favor, cerremos o asunto. Xa está, non vamos a falar no programa desto tamén. No, pero mira, xusto... Dios mío, que alerxia. Sí, unha alerxia sería a xente que non para de falar da serie de Netflix de Asunta. Normal, Dame alerxia, claro, pode darte alerxias a xente. Pero eso ímolo falar despois. Claro, sí, no, si me deixas acá para acabo rápido. Sí, perdón. Era idea. Quédame en 4 cousas máis. Por exemplo, non sei se biches por aí, o tes tamén ti anotado, a alerxia ao exercicio. No. Sí. Pero e hai unha combinación, porque tamén podes ter alerxia ao suor. Entonces, se ti na mesma persoa combinas alerxia con exercicio con alerxia ao suor, é unha reacción en cadena, unha bomba nuclear para o teu corpo. Terrible. Explotas, non podes escapar deso. Como escapas deso? É imposible. O sea, esto heavy, Esto bastante heavy. Sí. Que pasa? Buah, está pasando que deixamos a porta de Radio Ames aberta. Estamos escoitando absolutamente todo. Si somos, nada, para que ventile e non haya problema de alergia a ácaros. Fai moito calor aquí. Fai moita calor definitivamente, foi. Que teño aquí? Alerxia a chistes malos. Vos hai xente que ten alerxia, reacciona aos chistes malos de mala forma. Entón eu vou contar un chiste malo para facer unha proba, a ver como reaccionades. Así vos podo diagnosticar se tedes alerxia a chistes malos. Pero é un chiste ou hai varios? No, vou dicir un chiste, a ver como reaccionades a ele. É un chiste malo, evidentemente, e depende de como reaccionades, eu vou decirvos se tedes alerxia ou non. A ver se hai que rimos. Chega un señor a unha librería e pregúntalle ao dependiente: boas, teñen libros para o cansancio? E lle contesta o dependiente: sí, pero están agotados. Vale, estades ben, no... Te está rascando? Está me picando un pouco. Vale, ben. Eu confeso que a mí gústanme estes chistes. A mí encántanme, son a miña debilidade. Entón non te produce ningún tipo de alerxia. No, danme prazer. Pois, o sea, existe. Hai xente que lle produce asco directamente. Que ibas a decir, non alerxia, noxo. Sí, pero pode justificalo como alerxia, porque lle produce un dor de estómago. As alerxias a veces non son urticarias solo, son dores de estómago, reaccións que tes por dentro do corpo, non solo fora, exteriores. Que máis? Joder, que ibas a contar outro chiste? No, outro chiste no. Alerxia a según que tipo de música. Podes ter alerxia a escoitar algún tipo de música. Isto está relacionado totalmente con unha cuestión neurolóxica. Pode ser. Como pode ser? Alerxia se aprende, alerxia. Podes aprender alerxia. Podes aprender a unha alerxia. Tú podes ser intolerante a movidas morales ou a movidas subxectivas. Intolerante non é a palabra, porque intolerante, claro, alérxico. Alérxico non é máis unha reacción química. Claro, é que non somos aquí especialistas como para estar falando con esta profundidade. Como sempre falamos de cousas que non sabemos. Digo que cousas que, por exemplo, ter alerxia a un país en concreto. Eso é racismo. Teño alerxia a Estados Unidos de América, sabes? Porque non me gusta como a súa política exterior. Claro, pero non te podes estornudar cada vez que ves a unha persona estadounidense. No, pero igual ves un discurso de algún americano en redes e provoca urticaria. Vomitas, estás charcadas. Pois eu que sei, pode ser. Podemos ir comprándolle isto, Logo, descubrín tamén que hai un montón de accidentes de tráfico que se producen por persoas que teñen alerxias e lle dan un ataque de alerxia no propio conducindo. Claro, estornuda e teñen accidentes. Entonces, claro, o de si bebes non conduzcas, se tes alerxia non conduzcas tamén. Eso é verdad. Claro, é verdad. Sí que... Pero tamén se tomas antihistamínicos. Claro. Pero tamén se producen accidentes non porque o conductor teña alerxia, sino porque un dos seus acompañantes dentro do coche tenga unha alerxia, dai un ataque, se despista o condutor e tamén. E vin varias noticias así. Hombre, claro, sí, por suceder, poden suceder moitísimas cousas. Claro, pero entonces hai que ter cuidado a los alérxicos. Vou a lanzar unha pregunta ás autoescolas, porque a mí nunca me quedou claro, e creo que cando eu estaba sacando o carné, se lle fixo esa pregunta á persoa que nos ensinaba, e non quedou moi claro. Por que cobran tanto polas prácticas? No. Que a gasolina subiu. No. Vale. Se vas conducindo por unha estrada de 80, imaginade, de aí só un carril, e tes que esbirrar, pero ese esbirro des que faz...
Sabes que dis, vou a perder a visibilidade por Claro. varios segundos. 4 segundos. Que facemos? Pero Intermitentes, poñémonos a unha sacas esquina. a bandeira blanca Eu sei que non podes facer Un volantazo. estornudar cos ollos abertos, Sí, eso é imposible. porque se che saen os ollos fora das cundas. Dios. Eso dixo A min isto contaron. a Accidente. mesma señora da Da culebra. Anaconda, sí. A misma, exactamente a misma. Está validado pola Universidade de Mi Santísima Cona. De la vida. No, pero a mí dixeronme que si entonces tú, 4 intermitentes, postos de lado, e estornudas a gusto cos ollos pechados. Sí, sí, Pero sí. unha cousa que eu cando me pasa digo, que fago? Porque non sei como... Eso- Pero de verdad te Sí. planteas eso, pero non se dá Sí. tempo. Mira, por Sí, exemplo, sí, os sí. Tesla teñen un botón para Estornudos. eso. No, para que o coche conduce Claro, autónomo. claro. E xa está, e xa non habría problemas. Sí, home, sí. Que va, non A ver, sei se si teñen un ves botón que- para alérxicos. No, pero para autónomos. Pero, pum, le clicas al botón. E bueno, a última que teño é alerxia ás concentracións de xente. Pode darche, sabes, é a excusa perfecta para non ir a unha manifa. Sí, estaba pensando alguén así, un pouco fachorrillo. Que non sei. Pero este 17 non, que non pase eso. Ai, que ben metido aí. ben fiado, ben biche. Pois, esos son alerxias claramente biolóxicas e químicas. Son alerxias, seguramente mentira. E abrimos antes a portas sutilmente as alerxias sociais, que son cousas que nos dan alerxia e que nos repelen, que son actitudes sociais que dis, ai, por favor. Como, por exemplo, a xente que non para de falar da serie de Netflix, da Asunta, que dis, por favor, para. Viñemos no coche falando da Asunta todo o tempo, por que eu penso. Pues sí, por culpa de para. eso. Sí, por Bueno. culpa da serie. A ver, pero eu es que claro, eu eso entendo. Bueno, pero o tema viña a coalición, porque conteicho o Coalición de Democrática. que... Sí. No, porque eu Non sei vivo, por que se me eu dá. vivo cerca onde atoparon Asunta. onde atoparon e últimamente vou por ese camiño para vou por aí para facer algúns recados, Cousas vou facer que lle cousas interesa a e xente. paso por aí diante, por onde teño un altar posto e antes non vía nadie e agora vexo xente que vai ali a facer fotos. Eso sí que dá alerxia. Influencers Sabes, dúas sacándose veces xa me coincidiu. Bueno, fotos. pero tamén es que isto está pasando e é o rollo do morbo, a xente Como perdo moesto, si volvese a capitalizar unha movida, Sí. bueno, moi chunga e ojo. Non critico a serie está moi ben. O que critico é a actitude que viu Home. Miguel. A min é a xente que se vai sacar a fotos ali onde atoparon a pobre cativa é a mesma xente que se saca fotos nos monumentos do holocausto nazi. É do Xa mesma falamos, envergadura. sí, xa falamos diso, É creo. dicir, Sí. dasme un pouco de cringe, a verdad. En plan, O sea, que o da alerxia era simplemente unha excusa para rajar da peña que non nos cunde. Está me gustando a min este programa. Por favor. Non sei canto tempo queda, pero Adiante, Lidia Veiga. No, pero Desfoga. mira, é mellor preguntarse a quen lle damos nos alerxia. Uf, tamén, bueno, é un bo exercicio. Claro, é que me parece moito mellor exercicio que ou pensar como podemos que facer que non nos dé alerxia, porque se nos dá alerxia algo moi contraproducente para nós. Entonces, antihistamínicos non vamos a tomarnos porque hai unha persona que nos cae mal ou unha actitud que non nos cunda. Temos que gestionalo de outra maneira. Sí, se é posible sin medicamentos para non caer en ninguna tentación extraña. A vos tedes algunha alerxia deste tipo? Alerxias sociais. Por exemplo, eu ou a xente que é así moi repelente, que dis, estásme cansando. E pero si ti esa persoa? Pode ser que eu para algunha persoa Claro, sexa así. é o que di Lidia, Sí. hai que facer o exercicio de deixarse mirar Sí. ao ombligo. Sí, pero A min- bueno, digo que Te produce máis alerxia da que ti produces, sabes? é que eu non creo que chegue a producir eso. Ah, vale. Vivo moi na sombra para poder facer eso. Claro, para que alguén acabe Claro. chocando ou se lle salpica a túa merda, ¿no? Sí, é como que me la suda Vale, tanto que me dá igual, pero hai xente que sí que fai ese esforzo por ser repelente, a verdad. Ah, bueno. Esforzo por ser repelente. Ah, entón Sí. é consciente. Sí, eu o creo fan, que aposto. sí Gústalle. Sí. Gústalle. Rollo Tamara Falcó. Rollo Non me parece tan repelente. Eu creo que esa señora é que é así. Non me parece tan repelente. Pero ahora pensando... Dis, é que eu creo que é marca propia ser repelente, o sea, traballa con ese concepto, ela é de cara pública. Dis. Non se dá conta, pero sí. xenera, Eu xenera. creo que non é tanto. Pode Pero ser, me parece unha tipa moi lista. Pero estaba pensando en xente así e non, ahora non se me van así a xente conocida, a cachola, que diga, buf, pues esta persoa é... Non o tes tan claro. Mira, non o eu tes xa tan non claro. vou Porque o a notas. nombres, Ah, a nombres, tal, esa persona non. Falo
por exemplo, a min dame alerxia e non Aí non está, podo alerxia. coas persoas que tratan mal a xente que está traballando en hostelería ou así. Red flag absoluta, en plan, empezame a picar o corpo, me cae, e é algo que probablemente comente no momento, rollo, estás me dando bastante cringe, para. Tanto como acaba de sonar a palabra cringe. Que dá bastante cringe a palabra cringe. Turbio. Turbia. Vergoña allea, básicamente. Sí, eso dá alerxia, dá repelús. Claro, se te causa unha reacción, sí, podes chamar alerxia, por que non? Claro, por eso estamos falando de alerxias sociais. Claro. Alerxias sociais. De que estás ante unha situación que dis, ai, ferveche por dentro. Sabes, pícame a pel. Pois é un deste estilo. Ti, Miguel, tes algunha en concreto? Alerxias dese estilo. Sí, non me gusta a xente que descaradamente tira basura ao monte, sabes, aos plásticos, e está bebendo a botella de agua, acaba e a tira a lo loco. Ainda que vai detrás, a decirle. Ainda que haxa unha papelera a 2 metros, sabes? Ao chan directo, así, boom. Sí, totalmente de acordo. Eso produceme de verdade, o sea, estou non pensando e sí que me produce como un hormigueo en el estómago, pero chungo, non hormigueo de mariposa amorosa, no. Hormigueo chungo. Odio. Sí. Cousas que tamén me dan alerxia. Xente adulta que ao mellor velo en situación con cativos, que poden ser os seus pais ou tíos, primos ou que sexa, lle din cousas como non vales, non sirves, estalo facendo todo moi mal, que dis... E creno, tíos, claro, os peques creen eso. Os cativos creno absolutamente todo, porque para eles o que ti lles dice é a realidade, non? E dis, non me jodas, tío, che pico ao corpo. Pensei que ibas a decir os adultos que cando lle falan a un bebé, bebé, está demostrado que supostamente, non sei por que motivo, está demostrado outra vez pola Universidade da miña cona, porque eu isto lino en algún lado e probablemente o mellor non sea verdade. Dixo a señora. Pero, no. 50% falso, 50% verdade. No, pero dis que está demostrado, supuestamente, que emitir ese tipo de sonidos fai que o neno se relaxe, en plan, como que está máis no sonoro, non tanto no significado, sabes? E como que remite a sons como moi primitivos e tal, non me acordo exactamente. Claro, unha cousa é tratar o neno como se fose un neno e outra cousa é tratarlo como se fose tonto, directamente, sabes? Sí. Supoño que habrá diferencias, señor. Eso creo que é a mellor definición. A xente que trata os cativos como tontos. É unha liña unha fina liña esa, porque eu estou agora doblando unha serie para rapaces de 4 anos e hai momentos nos que digo eu, por qué? Por qué? Se repite 7 veces a mesma cousa. Vale, ben, porque por repetición, ¿no? Todo correcto. E tan despacio. Uf, eso sí que é verdad. Mira, es que Dora la exploradora... Ei, Dora. Claro, Dora era unha movida de... Por favor, pero continúa. Os nenos están mirando para ti, están se aburrindo, non están respondendo. Sí, joder, parecía un penalti, non olvidé Benji, eso. Total. Bueno, nos mira o noso exemplo. Por favor. Por favor, dalle vida, por favor. Sí, eu creo que deberíamos de tratar os peques, evidentemente non como adultos cultos, pero sí como de tú a tú, joder, en plan, non tendo esa conversación con eles, pero moitas veces tratámolos de parvos e están moitísimo máis por encima do momento no que ti pensas que están, segurísimo, vai. Sí. Hostia, viña. O lo de tirarle de los mofletes, a ver. Va, eso non está mal. Alerxia, caution. Eso tamén dá cringe. Da cringe. Que lle digades aos nenos que dean bicos. En plan, dalle un bico a tal, dalle un bico a cual, a ver, dadevos un biquiño, deixados chavales tranquilos, joder, que exploren a maneira de expresar cariño. Pero es que pasa despois unha cousa, e é que moitas veces replican eso en situacións totalmente que pois para a outra persoa non é a mesma situación, malinterprétase e hai movidas chungas. E claro, aí tamén hai uns límites en canto a como se pode chamar? Corporais, de tocamentos, de... Sí, no, tocamentos non, hombre, por Dios. No, pero... Estas que te palpabas mucho. Que non se está sabendo moi ben en que circunstancias ten que facer eso ou non. Claro, sí, é que sobre todo como vai a recibir outra persoa, claro. E que para ele, o sea, es que eu acórdome que de pequena tiña como un amigo e miña nai e meu pai, claro, a ben, porque o fasa ben, diñalles gracia vernos darnos un biquiño, sabes? Pero claro, e é todo moi inocente. Parece tus padres grabando aí. Pero despois eu lembro que claro,
Porque non vou a darlle un bico a outras personas? E esas personas ao mellor non o queren, sabes? Claro. Pero eu estou acostumbrada a darlle bicos na boca a esta persona, sabes? Entonces, ollo, tamén co concepto de poñer accións de adultos en nenos, que Sí, como sí. están aínda explorando. Eso tamén dá alerxia. Dá un pouco de cringe. Mais alerxias sociais. Non sei canto queda. No, non sabemos canto sociais queda, no, non sei. pero... Tesnos que dicir ti, Juan. Jo. Acabou, se finí. Oh, Vale, en perfecto. serio. Non Menos me dá mal que- tempo de falar das putas procesionarias. Dalle rápido. Da un Por minuto. favor, un minuto. estamos en época de procesionarias. Te de xeito porque procesionarias? A procesionaria é unha iruga chunguísima que nós, pois, no momento no que a toques, vaste lavar rapidamente e non creo que che pase como muchísima cousa. Pero como a toquen cos fuciños os vosos cas ou ca sí. lingua, teñen un poder necrotizante e probablemente como non levas deixa ao veterinario ou veterinaria a esa mascota, vayan ter que cortarlle a lingua ou Que dis? Sí, isto pasoulle a unha veciña miña en Arzúa. Tede cuidado. Que non En é a zona- da culebra. Non. En zona de pinos, onde haya pinos Non me sobre todo. fastidies, Sí, que- é o pelo que teñen. Tede moito ollo porque aparte son marrós, non son fáciles de ver e son perigosas que flipas. Son as que parece que teñen moito pelo. Sí. Parece no, teñen, non? Shit. É o pelo que fai que sean así de alérxicas. Suelten la E a ti tamén, O sea, ollo Pero cuidado estou con preocupado eso. polo can, ahora que o dis, Eu paranoiome. Eu cando vexo unha zona de pinos non levo a cadela a pasear por ali Cago en ou todo. dou a volta ou teño Que máis cuidado, traballos me dá, Ollo cas profesionales. E hidratádevos. Sí, E estes consellos de Pechan jardinería. pechan o programa. Pues nada, moitísimas grazas por escutarme. Moitas grazas, Miguel. Moitas grazas, Nada, Lidia. nada. Moitas grazas, Juan. E moitas grazas a todas vos por escoitarnos. Así que nada, sede felices. Chao. Adeus.